Seguimos coa nosa entrevista de Malas Pécoras, que hoxe temos con nos unha psicóloga sanitaria especializada en terapia sistémica familiar que nos vai falar algo que está moi de moda, a terapia de parella. Alba Álvarez, boas noites, benvida a Malas Pécoras. Hola. Como estás, Alba? Moi ben, gracias. Un placer terte no programa e conversar contigo. Dicía que a terapia de parella está agora pues, moi en auxe, non? Está todo o mundo como... Que pasa coas parellas? Que todo o mundo acude a terapia de parella e estades todas as psicólogas a tope, que non hai citas para dar, non? Que está pasando? A ver, o que pasa é que ao final as parellas son un ámbito, as persoas que teñen parella, que non todas as persoas teñen parella, ¿no? Pero as persoas que teñen parella, ao final a parella é un ámbito moi importante da nosa vida, ¿no? Digamos que se convierte moitas veces nese lugar seguro que cando volvemos a casa esperamos atopar, ¿no? O problema está cando chegamos a casa e non atopamos ese lugar seguro, ¿no? Que aí empezan a xurdir problemas que é necesario solventar porque todos necesitamos que a noso fogar sexa un momento de estar a gusto, de estar tranquilos, ¿no? Que bonito isto que estás dicindo, que a verdade é que na parella que pasamos tamén tanto tempo, compartimos o día a día, compartimos a vida, que é o noso lugar seguro, iso ten que estar ben acomodado, e cando iso falla, como que tambalea o resto, non? Perxudica o traballo, as túas amizades tamén. Sobre todo porque no día a día hai moito estrés que vivimos durante toda a vida, ¿no? Entón, se non temos ese momento de seguridade, ¿no? Na nosa casa, onde o atopamos? Necesitamos un lugar onde poder atopalo. Cales son os principais problemas que che plantexan as parellas unha vez que chegan á túa consulta? Que medos teñen ou que problemas son os máis comuns? Bueno, moitísimos, ¿no? Pero moitas problemas a nivel de comunicación entre parella, malentendidos, dificultade a hora de resolver conflictos, hostilidade que se pode dar a hora das parellas, problemas tamén relacionados co sexo, ¿no? Con como se vive ese disfruto ao sexo, a hora de conciliar coas crianzas, ¿no? Cando hai nenos e nenas, como poder conxugar isto co día a día, ¿no? Por que é tan difícil manter relacións longas e establecidas no tempo? Eu creo que isto depende con a sociedade na que vivimos hoxe en día, ¿no? Que estamos nesa sociedade de todo ten que ser agora, xa, rápido, correndo. Entón, é difícil dedicarlle ese tempo, ¿no? A solucionar os problemas, a veces escapamos antes de intentar solucionalos, ¿no? E logo tamén é verdad que nos volvemos, creo que estamos evolucionando no momento de conseguir máis consciencia emocional, ¿no? Tanto individual como na nosa parella. Entón tamén nos volvemos un poquinho máis exixentes, ¿no? De que se eu teño unha consciencia emocional importante, quero cuidarme a min, tamén quero que a miña parella me poida cuidar e me poida soster da mesma maneira que eu cuido e sosteño a miña parella. Pero se non hai equilibrio aí, pois a parella non funciona. Ese equilibrio pode ir cambiando ao longo dos anos, quero dicir, ti podes conectar moi ben con unha persoa, pero pasan X tempo, moitos anos, e logo ves que a persoa que ti ao mellor evolucionaxe emocionalmente a un punto e a outra quedou atrás. Sí, isto tamén é algo que pasa. E moitas veces nesas parellas que veñen, ¿no? Normalmente veñen unha das partes suele vir arrastrada por a outra, ¿no? E como que reclaman, ¿no? De a miña parella non está conseguindo solucionar isto, eu son consciente que teño este problema e que necesita solucionalo ou está pasando mal, eu teño paciencia e intento cuidalo, pero claro, isto, se a miña parella non está correspondendo, ¿no? Ese exercicio que eu fago de cuidado emocional hacia si mesmo, a parella resíntese. Ao final falamos de que as parellas están formadas por tres partes, ¿no? Unha parte da parella, a outra e logo o conxunto da parella, ¿no? E todas esas tres partes teñen que estar cuidadas. Ben cuidadas, non? E na túa consulta algunha vez aconsellaches ou viches algunhas parellas que dixeches, mira, isto é imposible de solucionar, e ti verbalizalo, dicir, mira, eu sinceramente o meu consello é que deixedes isto aquí. Sí. Sí? Nalgúna ocasión, sí. Sobre todo, pois, cando hai esas feridas, ¿no? Ou esa hostilidade, a veces mírase na propia terapia de parella, ¿no? Na propia sesión, como se falan entre sí, que están atacándose mutuamente constantemente, e así é inviable ter unha sesión, ¿no? Moitas veces, cando chegamos a ese punto, o que chegamos a dicir, pois, con este nivel de hostilidade non podemos traballar nada. Hai cousas que se poden facer, non vamos a dar todo por imposible, pero igual necesitades traballar psicolóxicamente, individualmente, algunhas cousas antes de empezar a traballar na parella. Entón, a veces
hai que facer esa diferenciación, non? Por que custa tanto, a nivel xeral, o dar o paso de separarnos cando estás pois mal xa nunha relación? Hai moita xente que sigue, non? Inmersa, isto supoño que moita xente na casa que nos está vendo coñece casos, e sigues inmersa, non? Nesa relación. Por que custa tanto dar o paso de separarse? Isto ten que ver coa individualidade de cada unha das persoas, non? Quero dicir, hai persoas que ao mellor son máis inseguras, teñen moito medo, non? O que poda topar fora, non? Ao final, se eu levo nunha relación longa, ao final é miña zona de confort, na que sexa unha zona hostil, non? Unha miña zona de confort, eu vou a buscar manterme aí, non? Iso a veces pode dificultar que eu me acerque ou poida ver ou visualizar que hai outras opcións, non? Que tamén están encima da mesa. Eso pode ser unha das opcións. Outra opción pode ser que todos os recordos, non? De como foi a miña relación de parella no pasado, non? Como que alimenta ese non me quero marchar porque ao mellor hai esperanza de que volva ese momento pasado, non? Pero claro, hai que ver se a outra persoa está emocionalmente posible que volva aí, non? Non sempre é posible. Claro. Entón, a veces, ese vivir do pasado nos retroalimenta agora de voume quedar, vou aguantar, vou esperar, ou non? Ou teño que sentir que din todo de min. E a veces nos desgastamos moito, non? Esperando, non respetándonos a nos mesmos. En que momento debe acudir unha parella pois de decir, pois temos que ir á terapia de parella? Porque é complicado tamén, porque a veces entendo que unha parte ao mellor quere ir e a outra non. Sí. Que adoita pasar, non? Que dicir, con unha persoa, pois, eu teño que facer algo, pero crees que se tarda moito en ir á terapia de parella, que se debería ir antes? Como está a día de hoxe? A maioría das parellas que acuden cando o conflicto xa está moi enquistado e xa hai moito daño mutuo, non? Entón, aí é moito máis difícil, non quero dicir que non sexa posible, pero é moito máis difícil solventar esas dificultades. Pero pola contra sí que é verdade que recentemente nos estamos atopando pois, parellas que acuden antes, non? Dunha maneira non preventiva, pero cando están empezando a xurdir os problemas, que é o ideal, porque aí ao mellor cunha pequena intervención, cunhas pequenas pautiñas, se poden solucionar moito máis rápido os problemas, non? E non estaríamos pois, ao mellor cunha terapia Claro, cando se levas moitos anos con o mesmo problema que está aí enquistado, logo é moi difícil darlle a volta. Sí. Quero que me acompañes, Alba, porque temos un consultorio preparado para ti e ademais temos aí a Tania, a Marco e a Eva. Que maravilla que haremos psicólogo aquí de terapia de parella. Alba, a ver, Tania, ti tes unha pregunta que facer? Hai que aproveitar Bueno, esta terapia yo quiero de parella, que é aprovechar maravilloso. para preguntar mil cosas, claro. Por ejemplo, cuando ya llevas 17 años como llevo yo, Guau. ¿cómo mantener el fuego calentito? Un tema moi importante. Te podría preguntar por inteligencia emocional, o sea, es que te podría preguntar por tantas cosas, de amiga. cosas, verdad? A ver, ao final, manter a pasión activa é algo moi importante que hai que ir cultivando día a día, ¿no? Pois se poden facer diferentes estrategias de manter citas, non olvidarnos das citas, ¿no? De coidar esa relación de parella, facer xogos, ¿no? Esa complicidade que ten que estar aí activa, ¿no? Utilizar xoguetes sexuais, por exemplo, ¿no? Utilizar eses xogos de rol, por exemplo, tamén. Distintas... Renovarse o morir, básicamente. Sí, claro. sí. Echarle imaginación. E se xa non tes gana? Pois hai que ver que está pasando para que non haya, para que unha persoa non teña ganas, facer, Eva, que xa te dixeron aquí no programa 70 veces. Que me dixeron? Xa sabes, se non hai gana, non hai. Non hai nada, non hai nada. Home, levo, non sei cantos anos levo con meu home. Moita gana del non teño. Pero iso normal non é, Eva. Como non vai ser normal? Pregúntalle ás señoras todos do público as ganas que teñen. Eso non é verdad. O que, home? Que sí, yo estoy con ella, o sea, hay etapas que tampoco... Hombre. Recién parida, yo tardé mucho tiempo en volver que me apeteciera. Evidentemente que no. El pasar de ser madre a volver a ser mujer y que tus tetas vuelvan a ser tuyas, etcétera, tu cuerpo vuelva a ser tuyo. Eso é certo, e esos homes a veces non teñen que É que entender non tamén ese proceso. Claro, a iso me refiro, que hai que ver un poquinho que o que está pasando detrás dese non haber ganas, que a veces... Bueno, a ver, o que está pasando xa cho digo rapidamente. Eu durmo ca miña filla e o meu home dorme noutra cama. Eso, las matemáticas. Hai que buscar oportunidade. Tampouco é problema ese. Non sei. Bueno, todo afecta, porque ao final deitas tal e carrapaza e dis, pa que me vou levantar agora. Pa que necesidade, E verdad? a mellor se ela durme se el durme nunha cama de 90 non vale moito, non? Efectivamente.
Se o fas nun portal tamén o fas nunha cama de 90, Sí. Bueno, mucho más cómodo, te diré. Más calentito. Abrimos co consultorio. Eva, teño aquí unha pregunta para Alba que di: acabo de empezar unha relación con alguén xenial, levo uns meses moi feliz, pero o meu ex non para de aparecer e tiven con el un desliz dunha noite. Oh, Empezo a ter dúbidas, pero a persoa ca que estou actualmente tamén me gusta, entón que fago? Que respondan primeiro responde Tania e Marcos. Que lle dimos a esta persoa? Yo creo que es que los deslices son normales y creo que depende de qué tipo de relación tengas ahora con la persona nueva, tú es mejor a veces no decir nada, pero por el bien, si ves que hay un futuro, no digas nada, es tampoco así un desliz lo puede tener cualquiera, es al principio de los tiempos, chica, relájate un poco, no seamos tan perfeccionistas. Luego más adelante en el mundo quizás se lo digas y si no, no, yo no sé, vamos, yo si le va a hacer daño y si realmente te gusta la persona nueva con la que estás. É que eu namoreime de ti hoxe. O sea, estás dicindo que non lle hai que contar á túa parexa que lle puxastes os cornos. Se está empezando Bueno, a pero guardar. Mira la psicóloga. É que non é necesario facer daño, non? É verdad? Es mejor no poner Entonces, cuernos, obvio. volver cun ex mellor ou mellor non? No, yo creo que cualquier tiempo pasado hay que Nada, dejarlo olvídate, pasar. ¿no? Bueno, donde hai temas que non dan volvas os aí, coldos, non volvas aí. sei como. Sin embargo, Alba, ti que farías neste caso? Que lle aconsellarías a esta persoa? Que fai? Alba. Que faría? Contarlo e xa sabemos seguir? que deixamos o listón moi alto, Primeiro, reflexionar un pouco. Reflexionar, pararse, pensar, valorar na miña vida que é o importante, non ese deslice, senón que pasou con ese ex no pasado, non quedarme tampouco o que falábamos antes, con eses recordos positivos, non? Se deixei a esa persona no meu pasado foi por algo, Ser por unha serie de consecuente motivos, cas non? decisións que tomas, Aí non? está. E logo tamén incidir no respeto hacia outra persoa, no? E na responsabilidade afectiva, no? Quero dicir, está ben o que decides vos, de si vai a facer daño para que vou a contar, pero tamén é verdad que hai que ter en conta que igual esa persoa necesita saber certas cousas, depende como fora ese desliz tamén, no? Logo, os valores morales de cada un tamén están aí, Non hai o máis mellor datos. Claro, máis non datos di... Dixo que tuvo un desliz dunha noite. Eu creo que é innecesario que sepa nada. Imos pero con bueno. esta, Eva, toma. Plantexalle ti esta, Veña, levo meses coñecendo a unha persoa que me encanta física e mentalmente, pero no sexo tuve experiencias mellores. É o sexo o suficientemente importante como para deixar unha parella? A ver, si di que estivo experiencias mellores, entón é que necesita ter... Pero a ver, Pero- ¿puedo contestar? Sí, por Sí, favor, claro. Tania. Yo acabo de decir que mi mejor amante fue uno con Un el que ya persa, no persa. estoy. Yo me he casado con una persona que es una excelente amante, pero quizá no fue la mejor que tuve, pero es que no solo de sexos vive una Claro. relación, es que tenga los mismos planes que tú, que haya una comunicación bonita, que quiera una familia, que sea una relación sana, que haya un sentido del humor parecido. No sé, hay tantas cosas más allá del sexo. Y luego, si el sexo no funciona bien, que a mí me ha pasado alguna vez de, oye, funciona todo menos el sexo, se habla. Claro. Y le dices, mira, Mariano, o Pepe, o Paco, hacemos una o Jason. cosa. Sí. Mira, a mí me gusta que me coman de la oreja aquí y que luego me robes lo que tú quieras. Sí. Sí, me toca las palmas, exactamente. ¿No? Venga, esto lo he dicho bien seguro. Estás de acordo? Sí. Estás de acordo ou non? Ou que farías algo Como era a diferente? pregunta? Que te gusta todo menos el sexo. Tío, de correr 20 kilómetros ao día non te está sentando ben, eh? deixoume- No, vexote un pouco como era, perdido. como era esa que Para ti o sexo é importante? No, exactamente. Sí que é importante, pero sí que creo que non é o máis importante. É dicir, se atopas a persona correcta e encaixas perfectamente o que dicías ti, planes comuns. Vale, pues, A mí gustoume eso moito que sí dixo Tania do sentido do humor. Sí. Porque eu, por exemplo, o meu marido e máis eu temos o mismo sentido do humor. Tela marinera, eso. De feito, moitos chistes escríbenvos, Sí, sí. Moi ben. Moi ben. Pero... Porque sempre me estou metendo con meu home, con tal e que cual, pero é que na vida me dixo nunca nada de, pues, non te metas tanto con mi hija na televisión. Non, él entende que é o meu traballo e Claro, todo... Qué bonito. Mira, mi abuela siempre decía, y esto es un truco de no de psicóloga, sino de abuela. Mira, 3 cosas para buscar una pareja. Que te ponga como un volcán en la cama. Sí. Porque cuando todo falla, si tienes eso, mira, algo que tienes ya importante. 2, mira cómo trata a su madre porque así te tratará a ti en un futuro. Y en el caso del padre al revés, o sea, el complejo del hijo de Electra, perdón, que estoy hablando fatal. Y por último, el más importante, el que más gracia me hace. Mira sus cosas malas porque con el tiempo van a ir a peor y si te hacen gracia, lo tienes todo ganado.
Encántame, está moi ben, hai que levarlo a cabo. Oye, e Alba está sentindo, estás de acordo Sí, con me parece un gran consello de abuela. Sí, maravilla. sí. Ao final no amor hai distintos elementos, no? O sexo é unha delas, pero non é todo, no? E logo cada persoa valoramos o sexo de distinta maneira, e como dicía antes, hai persoas que son moi sexuais e necesitan unha vida sexual moi activa e outras que son menos, Suelen ser no? os homes que necesiten máis eso ou tampouco isto é un dito, un mito? É un mito, é un mito. Habrá de todo. Hai de todo, hai de Déixeme todo. dubidalo, Eu conozco mulleres que... Sí, pero en xeral, sí. en xeral... Mira Samantha ¿Qué de dirías Sex ti? and the City, sí. Hay gente que... Da igual el género, hay gente que le gusta, necesita caña diaria. Efectivamente. O que pasa que socialmente non estaba ben visto que as visto mulleres, tiveran digamos, ganas. que tiñamos apetito sexual, ¿no? Pero sí, claro que hai mulleres que son moi abertas sexualmente e está moi ben tamén, ¿no? Que sus cosas negativas tengan cierta gracia porque siempre van a ir a peor. É unha parte, bueno, é unha maneira simpática de dicilo, pero me parece unha ventaxa tremenda, sí. Porque ao final na vida vamos evolucionando tamén, ¿no? E esos defectos que temos, pois poden ir a peor ou non, pero se van a peor, se polo menos fan gracia, pois mira. Consellos